no último ano. Un estudo presentado pola Consellería de Medio Ambiente sobre presentado nun estudio encargado pola Consellería de Medio Ambiente a unha empresa para estudiar os riscos futuros e as alternativas ao réxime concesional. A consultora cobrou por este estudo un 60.000 euros hai un ano, o estudio va a estar listo en 6 meses e do cal non temos ningún tipo de información, que sería fundamental para ver e poder afrontar os problemas que temos coas infraestructuras e o seu custe. As infraestructuras, autovías e autoestradas de titularidade autonómica que máis vehículos perderon, evidentemente, son as de pago, a de Coruña-Carballo con un descenso do 18% e a do Valmiñor con un descenso do 14%. Hai dúas fórmulas para evitar a quebra das concesións. Unha é rescatar a concesión e outra modificar o contrato. A Xunta opta por modificar o contrato e por as empresas que explotan as autovías do Avanza aumentarlle o canon para facerlles viable o seu negocio, non para garantir un bo funcionamento das infraestructuras. A Xunta facultou a Axencia Galega de Infraestructuras a tomar as medidas de restablecimento económico necesarias para garantir a viabilidade das concesións. Isto na práctica o que significa é que a Xunta aproba que todos os galegos e galegas, todos, aportemos os cartos necesarios para que as empresas podan afrontar as perdas e os gastos derivados da súa propia débeda financiera. É dicir, os galegos e as galegas, o que nos propón a Xunta, o que nos obliga a facer, é cos nosos poucos recursos, debido aos salarios de miseria que cobramos e o desemprego que hai, lle paguemos as concesionarias para que estas sigan tendo beneficios e non perdan ni un duro. Cando máis lógico sería rescatar as concesións. A Xunta pagará aproximadamente uns 3.000 millóns de euros hasta 2039 polas concesións, polas 4 autovías en servicio, que serán 5 tras a autovía da Costa da Morte, que será unha nova carga para os galegos e para as galegas. A autovía da Costa da Morte, como exemplo, a Xunta pagará ao cabo de 25 anos pola concesión 745 millóns de euros por unha obra que costa 208 millóns, máis de 500 millóns de regalo para a concesionaria. Pero evidentemente tamén non é que o diga eu, nin que o diga a oposición, é que o propio Consello de Contas lle tira das orellas a Xunta pola seu malfacer nas concesións das infraestructuras. Según o Consello de Contas, o endebedamento non financiero inherente á peaxe na sombra ten 3 implicacións evidentes. Afecta a sostibilidade das finanzas públicas, traslada o coste da construcción a xeneracións futuras e afecta a marxen de maniobra e a capacidade de acción de próximos gobernos. Di que os estudios de viabilidade non se realizaron, que a Administración optou por sustituir o estudio de viabilidade por estudios exclusivamente económico-financieros, que non se fai ninguna referencia á incidencia económica e social das obras, que non queda acreditado que o modo elexido de concesión de obra pública sexa o máis axeitado dende o punto de vista presupuestario e económico. Tamén fala sobre os sobrecostes e modificacións. As 3 autovías construídas presentaron modificacións de precios durante a súa construcción que supuseron un elevado aumento de coste. Pero, ademais, di unha recomendación que se realicen os estudios de viabilidade, que se realice un estudio da incidencia económica e social da obra e que se justifique estratégicamente a infraestructura. Nada disto está feito pola Xunta de Galiza. Polo tanto, vou dar o meu apoio a esta iniciativa e presentamos unha emenda de adición que simplemente di que se entregue aos grupos parlamentares o estudo de riscos futuros e alternativas ao réxime concesional encargado a unha consultora pola Xunta de Galiza por un valor de 60.000 euros. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señora Martínez.